Antes de comenzar e de presentar a persoa que se vai dirixir a vos, quero, bueno, dar un par de informacións. A primeira é que hai sitios disponibles aquí, sitios baleiros, por si alguén das persoas que estades de pé queredes sentar, hai sitios por aquí de diante. E tamén comentarvos que o material que tendes tanto na entrada, na mesa que hai abaixo na entrada, material de Vía Galega, como o material que hai aquí nesta mesa, que é material do Museo do Pavo Alego, está disponible para levardes se queredes, non? Nesta segunda palestra do día, pois, contamos coa presencia de Uxío Breogán Díaz Ezequiel, doutor en Historia pola Universidade de Barcelona e profesor da Universidade da Coruña, na que é ademais director da Cátedra de Memoria Histórica. El vai nos facer unha aproximación ao nacionalismo nas primeiras décadas do século XX, achegándonos ao nascimento e á trayectoria das Irmandades da Fala, así como da fundación do Partido Galeguista e as importantes figuras que nese convulso tempo pois, integraron o nacionalismo galego do que hoxe somos herdeiros e herdeiras. É importante coñecermos pois, o contexto no que se deu ese recoñecemento de Galiza como nación. E por iso contamos pois, con Uxío Breogán, que ademais de historiador e profesor, é cofundador e director dende o ano 2003 da revista galega de Historia Murguía. Tamén foi presidente entre o 2001 e o 2011 da Asociación Galega de Historiadores e é presidente dende o 2011 do Instituto Galego de Historia. É membro da Fundación Moncho Reboiras e da Fundación Alexandre Bóveda. Impulsou, xunto con Xosé Estévez, a quen vimos de escoitar, o Galeusca Historia no ano 2008. É autor de múltiples libros, como, entre outros, A Asemblea de Concellos de Galiza por Estatuto, Álvaro de las Casas, Biografía e Documentos, Alexandre Bóveda nos seus documentos e Nacionalismo Galego, a quen é Alén Mar. Así como foi impulsor e coautor de obras colectivas sobre historia política, como pode ser Nationalism on the Iberian Peninsula during the early 20th century, perdoado o meu inglés, e a transición en Galiza, recentemente publicada en Laiovento. Forma parte, ademais, do Consello de Goberno deste Museo do Pobo Galego que hoxe nos acolle, e cedolle xa a palabra para que nos faga esa aproximación a ese nacionalismo incipiente do primeiro século. Obrigado a Susana Méndez por esta presentación. Parabéns a Vía Galega por dar lugar a este magnífico encontro e bon día a todas e a todos os presentes. Esta achega que a mí se me pide, efectivamente, ten, como a ninguén aquí, se lle escapa a complexidade de sintetizar dúas moi intensas décadas en apenas 40 minutos. Probablemente estamos falando de dúas décadas do máis glorioso da historia do noso movimento de construcción nacional. Un movimento, por outra banda, que ten moitas décadas xa de andaina e de un traballo extraordinario, igualmente glorioso, en etapas posteriores ao golpe militar do ano 36. O que sucede é que, efectivamente, o tempo previo a aquel golpe militar de 1936 foi central para asentar unha serie de fitos centrais que chegan até os nosos días, como veremos máis adiante. Aí incluímos, por exemplo, o Día da Patria Galega, non? Que efectivamente nesta cidade, na capital da Galiza, sería fixado nese calendario nacional galego, un 25 de xullo, a partir dun debate realizado no marco do que foi a segunda Asamblea das Irmandades da Fala. O movimento, vamos a chamarlle patriótico galego, non autodenominado nacionalista, mas sí patriótico e mesmo soberanista, non é, en todo caso, unha realidade propia do século XX. Xa é, en todo caso, unha realidade que se manifesta a mediados do século XIX. Simplemente referir o que efectivamente foi, e non o digo eu, sino a prensa española do momento, en 1846, o Movimiento Insurrecto Galaico. Iso decía, por exemplo, un xornal que no seu día, nos anos 90, aínda sin a irrupción de internet e da digitalización da documentación, teñamos que ver algúns especialistas en historia contemporánea na Biblioteca de España e na súa hemeroteca en diapositivas dificilmente lexíveis. Pero por moi dificilmente lexíveis que pudieran ser, se dicía iso, que na Galiza
desde El Católico concretamente, un jornal ultra españolista, que efectivamente se estaba a realizar na Galiza ou se estaba a desenvolver na Galiza un proceso, e se fala de proceso, que viña a ser ese movimiento insurrecto galaico, 1846, e se atacaría as súas principais figuras, o caso de Antolín Faraldo, aquel patriótico galego, que aquel patriota galego que se expresaría a través das páxinas de la Revolución de maneira absolutamente clara, en clave patriótica e soberanista, diríamos mesmo independentista. 1846. E a semente daquilo foi sobre a que xustamente se alicerzou un movimento literario, sí, máis político tamén, estudado por algúns dos e das aquí presentes magníficamente, que coñecemos como rexurdimento. Aquela Rosalía, aquel Murguía, etcétera, curros que efectivamente sobre aquela memoria de 1846 acabarían dando lugar a aquel banquete ou xantar democrático de Conxo de 1856 e dai en diante até a creación das Irmandades da Fala. Mais, como introdución, direi tamén que aquel movimento patriótico galego daría lugar a publicacións que darían conta de que este país, esta nación, estaba absolutamente viva e que non eran tan analfabetos e non eran tan atrasados e atrasadas as xentes, as mulleres e homes deste país, cando resulta que daban lugar a tiraxe de miles de exemplares, por exemplo, dun xornal como Tío Marcos da Portela, 1876. É dicir, estamos aínda no final do século XIX e podíamos sumar publicacións no inicio do século pasado, do século XX, como a nosa terra, aínda non voceiro das Irmandades da Fala, aínda non voceiro do nacionalismo galego organizado, voceiro naquela altura dunha solidaridade galega onde converxían distintas tendencias, desde galeguistas, patriotas galegos e galegas, até republicanos moderados e outros netamente de esquerdas. Bueno, sobre todo aquilo, facendo un resumo necesariamente, como digo, moi abreviado, efectivamente, en 1916 nacen o que coñecemos como as Irmandades da Fala. E o nome non é casual. Se había que reivindicar a existencia da Galiza como nación, se había que reivindicar a Galiza como suxeito político diferenciado, había que partir da característica do elemento central que cara fora definía, representaba e evidenciaba que a Galiza era un grupo humano diferenciado, unha realidade distinta a calquera outra. E isto viña a ser o idioma, viña a ser a lingua. E, efectivamente, se dá lugar a esa plataforma, a esa organización que coñecemos como, a partir da primavera de 1916, aquela gloriosa primavera, como tantas primaveras houbo, de 1916, daría lugar a aquelas na cidade da Coruña, Irmandades da Fala, a primeira a da cidade da Coruña, e a partir dai, en cantidade de outras localidades, de vilas, do país e de fora do país. As nosas xentes, aquelas centos de miles de mulleres e homes expatriados, dice simplesmente moitas veces emigrados, expatriados, con todo o significado político que implica falar de expatriación, que obrigadamente marcharon deste país e que fora deste país contribuíron as mellores iniciativas da nosa patria desde alá, financiando cantidade de proxectos e tentando articular discurso político para efectivamente liberar, non o digo eu, o dirían eles e elas, das cadeas ou do xugo centralista ao noso país, efectivamente tamén darían agrupacións locais das Irmandades da Fala. Refírome, por exemplo, a La Habana, en Cuba, por citar alguna, refírome a Madrid, para o caso español, ou me refiro a Buenos Aires, para o caso argentino. Aquelas nosas xentes expatriadas, efectivamente, tamén a miles, en distintas etapas históricas, deron lugar a distintos proxectos políticos que, efectivamente, foron nese longo proceso de construción nacional articulando o que nos, hoxe a día de hoxe, somos e que ven, xa digo, desde, polo menos políticamente e de maneira manifesta, mediados do século XIX. Antón Vilar Ponte vai ser a figura nuclear, xunto ao seu irmán Ramón Vilar Ponte, ambos de Viveiro, máis asentados na cidade da Coruña, serán as dúas figuras nucleares
que ou arredor de quen efectivamente se articula esa primeira irmandade a da cidade da Coruña. E cando as irmandades da fala dentro do que serían as súas primeiras iniciativas botan a andar un voceiro, porque había que expresarse cara fora, había que intentar socializar o seu ideario, contaxear o maior número de galegos e galegas do seu ideario patriótico, e con, por certo, un discurso moi centrado nos intereses, nas problemáticas intereses da maioría social, das clases populares, diríamos, e fundamentalmente das labregas e dos labregos, pois nese primeiro número de ese voceiro, dese boletín, me refiro a Nosa Terra, xa como boletín, como voceiro das Irmandades da Fala, non como voceiro da Solidaridade Galega, como me referín anteriormente, en 1907, tal e como nacera de inicio a Nosa Terra, Antón Vilar Ponte se expresa da seguinte maneira. Os que se chamen galegos renegando da lingua non teñen máis dereito a chamarse así que os animais e as plantas que nacen nos nosos eidos. Ser amigos da fala, diría Vilar Ponte, Antón, supón espírito de sacrificio. O que se diga ou escriba en galego non dará forma na fama na meseta. Por iso renegan do galego moitos regionalistas de pan levar. Por iso o regionalismo galego en galego é a nosa bandeira de redención. Os amigos da fala seremos, pois, sempre os gardadores do lume sagrado da patria galega. Galiza é unha patria natural con lingua de seu. Arredor desta síntese, digamos, vinculada ao que é o primeiro ideario das Irmandades da Fala, irá desenvolvéndose ese ideario patriótico. Ainda aquel galeguismo, como vimos, se diría regionalista. Ainda estamos en 1916. E sucedía que convivían algúns que se dicían regionalistas e que de patriotas non teñan absolutamente nada, con aqueles que, dicíndose regionalistas, eran, como os que aquí e as que aquí estamos, soberanistas, patriotas, galegos. Arredor desa defensa activa do idioma e patria galega convivirían nas Irmandades da Fala, e isto tamén hai que lembralo, distintas tendencias político-ideolóxicas. Por unha banda, desde a perspectiva social, atopamos xentes que poderíamos dicer a día de hoxe que eran o que serían socialdemócratas, con xentes que afirmaríamos serían de dereitas ou, poderíamos dicir, de centro-dereita. Etiqueta un tanto extraña, non? Para realmente, tanto daquelas como hoxe, realmente definir de maneira ben aquilatada a nivel político. En todo caso, habería un común denominador que sería esa procura da oficialización do idioma galego no marco do único Estado, da única realidade xurídico-político-administrativa que existía, que era o Estado español, e de visibilizar e tentar ver recoñecida a singularidade nacional galega, a realidade galega en canto que, políticamente, suxeito político diferenciado, e a ese respecto, ese común denominador, actuaría con máis forza que o que poderían ser a priori as diferenzas, as desavinzas, desde a perspectiva do programa social. Ou incluso, algo que tiña moito relevo naquela altura, tamén o ten hoxe, ainda que a outro nivel, e por veces de maneira moito máis oculta, como sería a confesionalidade de cada quen, ou, como nos sucede a día de hoxe, a moitas e a moitos, a militancia profundamente atea e laica de boa parte daquela militancia das Irmandades da Fala. Esas, en todo caso, serían cuestións menores frente ao que sería ese programa patriótico que sería tecendo e esa reclamación, esa exixencia de carácter patriótico por parte das Irmandades da Fala. Cidades como Compostela, Ourense, Vigo, Pontevedra ou Lugo, ou vilas como Betanzos, Monforte, Muros, Ortigueira, ou Viveiro, ou Noia, para alén, como decía, de Buenos Aires, Madrid ou La Habana, verían como as súas Irmandades da Fala cada vez irían sumando a máis militancia. De apenas unha dúcia de militantes, de activistas, irían collendo máis corpo e, efectivamente, sumando centos de persoas. A priori, as Irmandades son unha plataforma, diríamos, prácticamente cívica, ou cívico-política, mellor dito, con apenas 200 persoas, e, á altura de 1918, xa serían arredor de 700 as persoas que conformarían as Irmandades da Fala. Como o colega Xusto Beramendi ten analizado mellor ca ninguén, internamente as Irmandades da Fala
se dividían entre un 40% aproximadamente de intelectuais, un 20% de burguesía urbana e alrededor dun 10% de operarios e labregos, para além dun outro 10% de estudantes universitarios. Logo veremos o que sucedería e o que representaría esa mocidade nacionalista que a houbo desde o primeiro momento ao longo deste tempo, desde as Irmandades da Fala até o Partido Galeguista. A través das páxinas da nosa terra observamos que en apenas 2 anos as Irmandades da Fala se van preparando para o que sería a súa primeira Asamblea Nacional. Se algo, direi entre paréntese, podemos observar é que as Irmandades da Fala, que ven a ser que as xentes que estaban a dirixir as Irmandades da Fala non facían absolutamente nada e prácticamente en todo o nacionalismo organizado, así o podemos ver ao chou, sinón de maneira ben calculada, ben reflexionada, ben madurada. A maior parte dos cadros do nacionalismo galego entenderon naquela altura, entre 1916 e 18, que non era momento para desenvolver aínda unha asamblea de ámbito nacional. Habería, iso sí, presentacións das irmandades por cantidad de localidades, nunha se daría lugar á irmandade da Fala Oportuna e moitas outras non. Pero, en todo caso, quedaba aí o discurso, quedaba aí o ideario. E se agarda a 1918 para dar lugar ao que sería esa primeira Asamblea das Irmandades da Fala, que así mesmo se refire como primeira Asamblea Nacionalista Galega. É decir, se asume que se está nun momento, e deliberadamente esa é a vontade, nun momento fundacional do nacionalismo galego. Para, en grande medida, sabendo que anteriormente viña a ser o tempo do provincialismo ou logo do regionalismo, dar fin a esa confusión no que atinxe ao programa político que poderían defender as xentes das Irmandades da Fala, dicíndose regionalistas cando outros en español se decían regionalistas e máis españois que calquer político españolista do momento. Para dar fin a isto e para efectivamente avanzar nunha nova etapa político-organizativa das Irmandades da Fala, se celebra esa primeira Asamblea Nacional, primeira Asamblea Nacionalista galega, a primeira Asamblea das Irmandades da Fala. Novembro de 1918, entre o 17 e o 18 de novembro daquel ano. Se diría nunha nota de prensa que actuou no marco da nosa terra como editorial o seguinte. Dirixido, en todo caso isto, ao conxunto da cidadanía galega. Pensa un anaco na túa condición de cidadán galego. Pensa que a patria escravizada pola barbarie dun centralismo noxento ten dereito a exixirte o sacrificio e axuda. Pensa na inutilidade da túa vida de señorito vilego. Se nisto pensas e non tes aínda capada a túa alma, dice textualmente, veraste alumeado por unha santa rebeldía, xuntos temos a inmensa forza que dá a unión e a fé nos nosos ideais. Esa loita anticaciquil que anteriormente a solidaridade galega vai representar e que nas páxinas da nosa terra desde 1907 podemos ler, se vai ver acompañada nas páxinas da nosa terra xa como boletín das Irmandades da Fala dunha loita anticentralista que podemos dicir é anti-española barra anti-españolista que vai acompañar ao longo de todos os tempos a nosa terra entre 1916 e 1936. Naturalmente, en etapas posteriores tamén, pero nos centramos neste tempo que aquí nos encomendaron abordar. E naquela altura, como supoño que moitas e moitos de vós sabedes, efectivamente o nacionalismo galego debate alrededor dunha cuestión central, que temos esta plataforma, diríamos, cívico-política, e para além de darmos lugar a mítins, a conferencias, a actos en feiras polo país adiante, pois igual tamén teríamos que dar lugar a presentármonos, aínda que fose como con candidaturas independentes, no marco das eleccións tanto locais, municipais, como españolas. Bueno, pois nun primeiro termo, esta é unha cuestión que se adía en canto que as Irmandades da Fala como tal non se presentarán xustamente ao que serán esas eleccións como tal, coas súas propias candidaturas, senón que efectivamente para as eleccións municipais do 17, igual que do 20 e do 18 para o Congreso dos Deputados, se dará liberdade á militancia do Partido Galeguista das Irmandades da Fala de cara a presentárense como candidatos independentes, iso sí,
naquelas candidaturas republicanas, e así tamén se di, anticaciquís, republicanas, preferentemente de esquerdas, en todo caso, republicanas e anticaciquís. Bueno, no marco efectivamente das eleccións municipais do ano 17, entre outros, Xosé Iglesias Roura, na Coruña, así como Lois Porteiro, Francisco Vázquez, neste último caso, estes dous, en Compostela, sairían eleitos, igual que logo, no ano 20, Lois Peñanovo volvería a ser eleito como candidato galeguista na cidade da Coruña, diría entre paréntesis, moitas veces dicimos, no ano 1920, Lois Peñanovo sería o primeiro concelleiro eleito nacionalista na nosa historia. Temos unha historia aínda máis rica do que podía, digamos, pensarse a priori. Podemos ir un pouco máis atrás de 1920. No ano 17, tres concelleiros nacionalistas foron eleitos. Un, o caso de Iglesias Roura, na Coruña, e para o caso de Compostela, Vázquez e Porteiro, o magnífico Porteiro Garea. Entre tanto, no 18, pois, os candidatos nacionalistas que se presentan ao Congreso Español non obteñen efectivamente acta, pero a campaña político-electoral que se desenvolvería sería brutal. E cando digo brutal, digo tan brutal como a campaña en favor do Estatuto de Autonomía do ano 36. Do máis brutal, enténdaseme positivamente, e en mayúsculas do que o nacionalismo galego ten protagonizado no noso país. E, efectivamente, naquela altura, e tendo, cando digo isto de brutal, moi presente como era Galiza daquela altura, para os máis novos, moitas veces, nas aulas hai que lembrar que non existía internet, pero é que tampouco existían, efectivamente, as autoestradas. Xa non é que a Audasa, a AP9, etc., non sangrara, efectivamente, as nosas xentes. É que as nosas xentes tiñan que ir, fundamentalmente, por corredoiras e, no mellor dos casos, en tren. E, efectivamente, dar lugar a unha campaña tremenda a nivel de todo o país, no ano 18, para presentar candidatos nacionalistas ao Congreso Español, pois foi unha proeza extraordinaria, moito maior que presentarse a unhas eleccións, efectivamente, municipais, sendo tamén especialmente relevante, porque, según máis pequeno sitio, máis controlado estaba todo, e, efectivamente, non todo o mundo, por exemplo, tiña un traballo que non estivera en perigo, e que, facendo crítica do caciquismo, iso non tivera consecuencias prácticas, laborais, económicas, etc. Bueno, pois, frente a todo iso, frente a vento e maré, aqueles patriotas galegos efectivamente desenvolveron toda esa dinámica política, neste caso electoral, naquela altura. E naquel momento, no que estamos aínda na antesala do que sería a primeira Asamblea Nacionalista Galega, xa se comezan a xestar o que serían as primeiras irmandades feministas. Si desde unha perspectiva de xénero queremos falar do nacionalismo galego naquela altura, debemos lembrar como, efectivamente, desde o primeiro momento da creación das Irmandades da Fala, naturalmente, igual que homes, hai mulleres, pero é que desde prácticamente o primeiro momento se crean irmandades femeninas, como é o caso da cidade da Coruña, a primeira que Micaela Chao, efectivamente, bota a andar xunto a un grupo de militantes nacionalistas que terán moito protagonismo nos anos posteriores. Desde esa perspectiva de xénero, cabe lembrar como cando se desenvolve esa primeira Asamblea Nacionalista Galega a de Lugo, efectivamente, a cuestión de xénero estará tan presente que, efectivamente, haberá un ponto monográfico centrado na reivindicación da igualdade de dereitos de homes e mulleres diante da lei, diante, en todo caso, dos dereitos, fundamentalmente o sufraxo, etc., etc. Lembremos que até 1931 as mulleres no marco do Estado do que participamos subordinadamente non puideron exercer o seu dereito ao voto. Até, xa digo, 1933, e no 1918 as Irmandades da Fala xa reclaman ese dereito. Nesa asemblea, digamos, as tres liñas de referencia que debemos prácticamente ter no machín memorizadas son aquelas a través das cais din as xentes das Irmandades da Fala nos de hoxe para sempre nomeámonos nacionalistas galegos, xa que a verba regionalista non recolle todas as aspiracións nen encerra a intensidade dos nosos problemas. En tres liñas ficaba absolutamente ben condensado o que implicaba aquel encontro nacional, aquela primeira Asamblea Nacionalista Galega. Teño aquí unha referencia que collín ad hoc para ler neste encontro
no recollida do voceiro dunha das agrupacións das Irmandades da Fala máis activa daquela altura, daqueles primeiros anos das Irmandades da Fala. Me refiro á Irmandade de Betanzos e o boletín Rexurdimento foi no que se publicou. Para vermos aínda en maior medida o que implicaba dicer o que acababan de dicer e afirmar na Asamblea Nacionalista de Lugo aquelas e aqueles irmandiños, como se facían chamar. Dirían aqueles militantes de Betanzos, das Irmandades da Fala, aínda hai moitos a quenes pon medo e asusta a verba nacionalismo, pon por incomprensión do que significa, coidan que a nosa idea é revolucionaria e por iso ponlles medo. Naturalmente que o ideal nacionalista é revolucionario, como non, se temos en conta o estado de desgaleguización en que se atopa a nosa patria. A revolución que nos estamos facendo non é, como eles coidan, unha revolución no significado que eles lle dan a esa verba, que é o significado de andar a tiros. Non, lembremos que estamos no marco da Primeira Guerra Mundial. A revolución nosa é de desfacer, de arredar de nos todo que non é noso, de ollar para o noso interior e reconstruirmos, tal e como é, o noso espírito, a nosa alma, de sermos galegos, en definitiva, nunha verba. Desde as Irmandades da Fala, vaise a súa vez tamén procurar ver aprobado, digamos, para o noso idioma unha normativa da que carecía naquela altura a lingua galega. E a súa vez se vai procurar unha reunificación, diríamos, entre o galego e o portugués, que a súa vez en termos políticos vai procurar esa idea e vai estar amparada co que sería unha federación de Galiza e Portugal, apostando en clave republicana, en todo caso, por un Estado confederal ibérico. Ese é o programa histórico do nacionalismo galego desde 1916 de maneira explícita. E claro, desde esa perspectiva, no lingüístico, isto implicaba a hora de dar lugar a unha normativa para o noso idioma e a hora de exixir que polo momento o Estado español recoñecera o noso idioma legalmente, procurar unha normativa que fora o máis semellante nesa clave de reunificación ao portugués. Iso eran as Irmandades da Fala naquela altura. E iso que nos levan por diante, por certo, entre moitas outras cousas, aqueles que dan o golpe militar de 1936. Lo virían outro tipo de debates, con todos os meus respetos, que non teñen sostén desde a perspectiva política en clave histórica e que non forman parte, en todo caso, do que é a nosa tradición patriótica. E nesa orde de cousas, desde as Irmandades da Fala, vaise procurar dar lugar a un dicionario e vaise procurar dar lugar a esa, dirán eles, unificazón textualmente do idioma galego. Conseguirán editar obras como un pequeno vocabulario, galego-castelán, castelán-galego, e, entre tanto, procurarán ir gradualmente contaxeando as máis novas e os máis novos, comezando polos fillos e fillas dos cadros desas Irmandades da Fala, dese ideario patriótico das Irmandades da Fala. E a tal fin, e diante da inexistencia dun ensino galego propiamente dito en clave nacional, se crearán novamente, como non podía ser de outra maneira, na cidade da Coruña, as escolas de primeiro ensino. Esas escolas que Ánxel Casal e María Miramontes, en 1933, magistralmente irían vertebrando. E nas que, entre outros, pois educarían figuras como, por exemplo, Xenaro Mariñas del Valle, entre outros. Sucede, como efectivamente aquí se referiu, que en 1923, da mao do amigo Xosé Estévez, hai un golpe militar. Un golpe militar que, curiosamente, se vai dar ao pouco de que as Irmandades da Fala, é dicir, o nacionalismo galego xunto vasco e catalán, viñeran de asinar a Triple Alianza. Aquela, por certo, que nos anos 30, Francisco Fernández del Riego, cousa que a mí me ten dito cantidad de veces na Biblioteca Penzol en Vigo, afirmaría que era un pacto secreto netamente independentista. De secreto tivo pouco, os servizos, diríamos, de inteligencia españois estaban o tanto do que estaba a suceder e, efectivamente, como en tantas outras ocasións na historia contemporánea de España, procuraron efectivamente romper a posibilidade de que a esas tres nacións se camiñaran de maneira firme cara á construcción dos seus respectivos estados e que
como paso intermedio, o Estado español acabara sendo non só republicano, sino federal. Bueno, efectivamente, aquel golpe militar de Primo de Rivera se prolongaría entre o 23 até xaneiro do ano 30, iso censuraría a dinámica das Irmandades da Fala no día a día, aqueles proxectos que vimos de referir á dinámica política das Irmandades, e sería un freo, en todo caso, ao que podería ter sido a altura do ano 30 o nacionalismo galego neste país, despois de 7 anos redondeando de dictadura. Dictadura militar, dictadura que, por certo, aínda que deixaba ou permitía que as páxinas da nosa terra se imprimían efectivamente censuradas, como moitas e moitos de vos seguramente tedes visto. O políticamente máis interesante das páxinas da nosa terra, dito de outra maneira, entre o 23 de setembro e xaneiro do 30, non se podería ler, e a nosa terra que serviría para difundir ese programa político, patriótico, soberanista das Irmandades da Fala no conxunto do país e unificar discurso, que era importantísimo naquela altura, pois efectivamente non podería dar lugar a ese, digamos, a esa función, por ser, como digo, censurado. Bueno, en todo caso, esa triple alianza de 1923 renacería logo xa co Partido Galeguista en 1933, cuestión que desenvolveu magníficamente Xosé Estévez e que desde hai décadas ven investigando e na que non me vou agora a centrar. En todo caso, desde 1929 até a primavera de 1931, as Irmandades da Fala participan do que é un momento no que efectivamente se está a alicerzar un novo tempo político. Non sempre é fácil políticamente ver a posibilidade de dar lugar a un novo tempo político, e moito menos é fácil construir un novo tempo político radicalmente, me refiro, a nivel estrutural. O golpe militar de 1923, capitaneado por Miguel Primo de Rivera, tivo, e foi central en grande medida tamén para o seu éxito, o amparo da monarquía borbónica. Alfonso XIII xogouse en grande medida pensando que ia ser a súa salvaguarda aquela dictadura a partir dun republicanismo que gradualmente iba collendo corpo, pois a súa vez se xogou o seu tipo e se xogou a monarquía, en canto que aquela dictadura, sin entrar agora en cuestións específicas a respecto do porqué disto, finalmente acabou avalando en xaneiro de 1930, de tal modo que efectivamente ese derrubamento do que sería a dictadura acabaría en grande medida levando por diante o que sería efectivamente a propia monarquía de Alfonso XIII. Non, digamos, en resistencia e, pola outra banda, non sin a loita de centos de miles de republicanos e republicanas no conxunto do Estado español. Todo hai que decilo. E, efectivamente, para o caso galego, a forza que vai, desde a perspectiva patriótica, canalizar e que vai, efectivamente, articular en clave nacional galega ese discurso republicano, van ser ni máis ni menos que as Irmandades da Fala. En grande medida, no 29, participarán da creación da Organización Republicana Gallega Autónoma con Casares Quiroga a cabeza, pensando que cunha conxunción co republicanismo, vamos a decir, español na Galiza, que débilmente facía guiños a cuestión, vamos a chamar, autonómica, que non nacional galega, pois podían avanzar máis do que poderían avanzar desde as propias Irmandades da Fala sin esa conxunción. E, efectivamente, a xente, sobre todo das Irmandades da Fala da Coruña, con Antón Vilar Ponte a cabeza, van participar da creación da Organización Republicana Gallega Autónoma, 1929, outono, xa naquela altura. Que sucede? Casares Quiroga, o interese fundamental que tiña, era ser alguén, como infelizmente tantos nacidos e nacidas na Galiza, profesionalizados na política, de ser alguén na política en Madrid, porque a Galiza lle viña pequena. E Casares Quiroga traiciona efectivamente ese, aínda que tímido, autonomismo que a priori diría que él tamén avalaría. E nesa orde de cousas, a maior parte das xentes das Irmandades da Fala non van participar
xunto a Orga por desconfianza absoluta na figura de Casares Quiroga da propia Orga e a xentes como Vilar Ponte e algún outro, aínda que lles coste, digamos, ou lles custara desapegarse da Orga porque entendían que eran parte deles, porque lle dedicaran moito tempo, sobre todo intensamente, en apenas 2 anos, bueno, pois ao pouco, xa no tempo republicano, no caso de Antón Vilar Ponte aínda tardíamente, pois no ano 35 se daría de baixa primeiro Orga, logo a Federación Republicana Gallega, que efectivamente seguro que coñecedes ou que tedes lido, referenciada en máis dun libro. A cuestión é que as Irmandades da Fala, a súa vez, se decatan, primeiro, que hai que estar en clave política organizativa nunha outra dinámica que a que viña sendo as Irmandades da Fala até ese momento, e que había que crear un partido político e había que reconvertirse nunha outra estrutura político-organizativa e que, por outra, había que intentar estar en todo aquel acto, en toda aquela actividade que no inmediato, na antesala da proclamación, do que acabou sendo a proclamación da Segunda República, se puidera desenvolver na Galiza, sempre cando se puidera condicionar a hora de dar lugar a un manifesto en clave nacional galega. Iso que explica, por exemplo, que con republicanos españois da Galiza, vamos dicilo así, no Pacto de Barrantes estexa efectivamente, entre outros, un castelao, porque son quen de condicionar. As Irmandades da Fala, o nacionalismo galego, tiña xa tal fortaleza desde o 16 ata o ano 30 acumulada, esas forzas, digamos, que foran acumulando, que eran quen de condicionar a ese republicanismo español na Galiza. E, a súa vez, arrastrar a unha parte dos cadros dese republicanismo ao que logo acabaría sendo esa nova organización política. Esa nova organización política se chama Partido Galeguista, o glorioso partido do nacionalismo galego no tempo republicano, o que estivo a punto de chamarse Partido Nacionalista ou Nacional Galego e que, polo que viña a ser a terminoloxía empregada, sobre todo polo nacionalsocialismo alemán na Europa daquela altura, se chama a secas Partido Galeguista. Ese é o partido que preside Pedro Basanta, unha figura moi pouco coñecida, enxeñeiro forestal. Ese é o partido do que sería secretario xeral e logo de organización Alexandre Bóveda, ou secretario político Daniel Rodríguez Castelao, ou Plácido Castro, o secretario de Relacións Exteriores. Así de moderno era o Partido Galeguista, que tiña un secretario de Relacións Exteriores. Por certo, e un pouco tomando o fío do que refería a este respecto do 9º Congreso de Minorías Nacionais, Xosé Estévez, efectivamente, aquel partido non tiña grandes fondos, mas sí que tiña certos cadros con moito diñeiro, e Plácido Castro era dunha familia especialmente adiñeirada, e xunto a él un Enrique Peinador. Por certo, a única persoa que nas actas do Partido Galeguista é referido como don Enrique. Por Tela Valladares, ocasionalmente, tamén, como ben referiu magistralmente Xosé Estévez, achegaba diñeiro, non? Porque as xentes das Irmandades tiñan capacidade de presión sobre él, xa que él sistemáticamente, e a través do seu medio de comunicación, el pueblo gallego, presumía do seu galeguismo. Bueno, pois para non deixalo en evidencia, él pagaba, non? Pero a cuestión é que había outros que eran militantes das Irmandades e logo do Partido Galeguista con moito diñeiro. E de conservadores, algúns deles, como Plácido Castro, non tiñan nada. Eran xentes de esquerdas, diríamos, hoxe, insisto, probablemente socialdemócratas. E puxeron o diñeiro da familia ao servizo do propio partido. E iso que explica tamén que Plácido Castro fora elexido ese secretario de Relacións Exteriores, porque era o único que él se podía pagar do seu peto co diñeiro da súa familia, que tiña intereses mineiros en Escocia, e efectivamente, bueno, pues podía viaxar por Europa adiante. Por certo, formárase entre Escocia e Inglaterra. Era probablemente o único que dominaba, como se fose o seu idioma, o inglés, para além do galego e o francés, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, que sucede por rematar esa antesala na que se vai a crear o Partido Galeguista? Antes de que se dea ese Consello Executivo no que veño de referir a algúns dos máis destacados cadros dese Partido Galeguista, pois que efectivamente se proclama a Segunda República, 14 de abril, a partir dunhas eleccións municipais. E sucede que efectivamente había que debatir cal era a forma daquela república, si unitaria, si federal, e claro, as Irmandades da Fala, aínda non reconvertidas en partido político,
tiñan, máis non todo o que quixeran, capacidade de influencia nos partidos, con epicentro xa propiamente madrileño, republicanos, para condicionar nesa clave federal pola que les apostaban aquela república. E, aínda que o Partido Galeguista como tal non se cree até decembro de 1931 e o 14 de abril se proclame a Segunda República, diante do que vai ser a Constitución das Cortes Republicanas, 28 de xuño do 31, magistralmente aceleran o proceso desde as Irmandades da Fala de dar lugar a un anteproxecto de Estatuto de Autonomía da Galiza, así denominado. Ese que no ano 2003 reeditamos por vez primeira, país este, desde 1931 non se reeditara até 2003 este documento, o anteproxecto de Estatuto da Galiza, que se asina en maio do 31. E quen edita isto dentro do nacionalismo? Quen dá lugar a isto? As Irmandades da Fala? Non. A institución científica que creou o nacionalismo galego e da que este ano se celebra, cumprimos, 100 anos, o Seminario Estudos Galegos, que científicamente lle podía dar aval a aquel documento. E por que científicamente? Porque este documento, máis alá de ser un articulado estatutario, no que no primeiro título se podía ler Galicia é un Estado libre dentro da República Federal Española, cando aínda a República Española non se decidira se era unha cousa ou era outra, xa o nacionalismo galego estaba dicindo que tiña que ser, e resulta que na antesala deste documento hai un magnífico, unha magnífica síntese, un resumo dos estudos que en clave económica estaba realizando Alexandre Bóveda arredor do que o Estado español invertía na Galiza e o que a Galiza chegaba en impostos ás arcas do Estado español. E resulta que o desfase, así en síntese, e que alicerzaba toda esa proclama patriótica, aparte do que é, naturalmente, toda esa bagaxe histórica soberana que previamente tiveramos, afectos prácticos, isto tiña moita importancia, demostra Alexandre Bóveda que a Galiza viña chegando prácticamente 10 millóns de pesetas de altura, máis as arcas do Estado español que o que o Estado español gastaba na Galiza, incluídas infraestructuras, incluídos salarios dos funcionarios que tiña aquí. É dicir, estaba efectivamente a desvendar o que era a subordinación da Galiza e o que era o proceso colonial no que efectivamente vivía o noso país. Cal era o interese dese proceso efectivamente de subordinación política? Bueno, pois efectivamente ese documento foi clave para dar lugar, e penso que me quedarán 10 minutos, pode ser, ou ainda teño algo máis de marcha? Un poquinho menos? Bueno, vamos a abreviar. Bueno, ese documento, digo, sería clave para comprender a evolución tan exitosa xunto a militancia sin tregua das xentes do Partido Galeguista, das mulleres e homes do Partido Galeguista, en relación ao Estatuto de Autonomía da Galiza e o que logo acabaría sendo o plebiscito do 28 de xuño do 36. O nacionalismo galego contaba desde maio do 31, como dixemos, dese articulado estatutario, e podía, a partir do que vai ser a aprobación da Constitución Republicana, dar lugar aos pasos que se marcaban na mesma para haber aprobado o seu estatuto, o noso estatuto, digamos, o noso encanto que nación, Estatuto de Autonomía, que a priori, insisto, no título primeiro teria que terse aprobado aquilo que se decía aquí, no anteproxecto que se presentaba desde o nacionalismo, xunto a outros que se ian a ir apresentando naquela altura. Galiza é un Estado libre dentro da República Federal Española. Supoño que todas e todos coincidiredes en que teria sido magnífico que a altura do ano 36 aquel Estatuto de Autonomía Galego tibera dito iso. Bueno, mesmo hoxe, se me apurades. Unha república federal e a Galicia un Estado libre. Pois a partir dai podemos facer grandes maravillas, non? Bueno, a cuestión é que aquel anteproxecto de Estatuto de Autonomía será a proposta do nacionalismo galego xunto, efectivamente, outras propostas que desde outros sectores republicanos mayoritariamente se van poñer sobre a mesa. A Constitución Española dicía que para que un estatuto nun territorio se asidirá nun territorio ou nunha región se vira aprobado, primeiro, tería que verse aprobado ese estatuto nunha asamblea de concellos, esa será a asamblea de concellos de Galiza pro estatuto, que aquí na Galiza se desenvolvería entre o 17 e 19 de decembro de 1932. Logo, que ese articulado estatutario
fora efectivamente plebiscitado polo conxunto da sociedade galega. Ese plebiscito estaba chamado a desenvolverse en decembro do 31, 17 de decembro, a máis señas, é dicir, conmemorándose o que fora o asasinato do Marechal Pero Pardo de Cela, a data do 17 de decembro, o ten lembrado, aquí está presente Francisco Rodríguez en moitas ocasións, e eu me sumo a ese recoñecemento desa data que constantemente aparece naquel nacionalismo galego daquela altura, que xoga constantemente, continuamente, co que é o simbolismo, unha cuestión a que temos que apelar por sistema, sen dúbida, sempre facendo guiños ao noso pasado, á nosa historia, e efectivamente o 17 de decembro de 1933 non se desenvolverá aquel plebiscito, aínda que se tiña que plebiscitar aquel texto articulado. Por qué? Porque efectivamente nas eleccións de novembro do 33 finalmente se conforma un novo goberno español supremacista, diríamos, español, e que efectivamente o que vai a facer é a impedir que o noso Estatuto de Autonomía sexa plebiscitado. Naquelas eleccións de novembro do 33, o nacionalismo galego non consigue acta no Congreso dos Deputados, mas nas Cortes Republicanas Constituintes do 28 de xuño do 36 conseguimos dous deputados, dúas actas, a de Castelao e a de Otero Pedrallo. A isto podemos, en todo caso, sumar a figura de Suárez Picallo, que, en todo caso, se presentara non como candidato independente galeguista, lembremos que o 28 de xuño de 31 aínda o Partido Galeguista non existía, mas sí que se presentara Suárez Picallo pola Orga / Federación Republicana Gallega, e él se afirmaba nacionalista galego, e as xentes das Irmandades e logo do Partido Galeguista se efectivamente lle recoñecerán, perdón, a súa militancia nacionalista, co cal dirán que non só eran dous, que eran tres os militantes nacionalistas que efectivamente estaban naquelas cortes galegas, naquelas cortes, perdón, españolas constituintes. Nas eleccións de novembro de 33, como digo, o nacionalismo galego non conseguiría acta alguna, e sería un tempo moi complexo para o nacionalismo, de resistencia absoluta, onde serían trasladados ao desterro o propio Castelao e Alexandre Bóveda, esas dúas figuras clave sin as que non podemos entender o Partido Galeguista ou o nacionalismo galego a nivel nacional no tempo da Segunda República, e habería que agardar a que, efectivamente, en febreiro do 36, o Partido Galeguista conseguira, efectivamente, novamente, representación parlamentar. Serán tres, que non dous, e disculpade porque me estou desconcentrando por momentos entre algo que petan por aí, verdade? Bueno, en todo caso, xa non dous, senón tres militantes polo Partido Galeguista serían eleitos en febreiro de 1936. Sería Castelao, sería Antón Vilar Ponte e, efectivamente, sería Ramón Suárez Picallo. Efectivamente, naquela altura se evidenciaba como o nacionalismo galego tiña suficiente fortaleza febreiro de 36 como para rematar o proceso en favor do Estatuto de Autonomía de Galiza. E o Partido Galeguista, que efectivamente chega a un pacto con diferentes forzas políticas republicanas de ámbito español, chega a ese acordo fundamentalmente para que de darse lugar a un goberno Frente Populista, digamos, aquela coalición a que coñecemos como Frente Popular, efectivamente se puxera de inmediato, urxentemente, data para o plebiscito de autonomía, para que o povo galego pudiera refrendar aquel Estatuto de Autonomía. Ni máis ni menos, non claudicou o Partido Galeguista desde unha perspectiva patriótica, nin parecido. Simplemente, uns necesitaban dos outros e das outras, outras e outros necesitaban, neste caso, do nacionalismo galego. A data elexida sería do 28 de xuño de 1936 e máis prácticamente dun millón de persoas votarían naquela altura en relación ao Estatuto de Autonomía de Galiza, onde sí que é certo que xa a Galiza non era recoñecida como un Estado libre dentro da República Federal Española, mas, digamos, o feito singular da Galiza, tanto histórica como políticamente no presente, era efectivamente recoñecido. O idioma do país pasaría a ser, ni máis ni menos, idioma cooficial xunto español. Se fala da creación dun parlamento ou parladoiro galego, do que xa se falaba no tempo das Irmandades da Fala, na propia Asamblea Nacionalista de 1918, etcétera, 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 etcétera. É dicir, a Galiza por vez primeira se podía, en tempo contemporáneo, vertebrar, digo por vez primeira, en tempo contemporáneo, vertebrar como un suxeito político de seu. E dese prácticamente millón e pouco de votantes, 900 e pico mil persoas votaron sí
aquel estatuto de autonomía, sí a aquella autonomía galega, nun proceso que poderíamos decir modernamente foi un claro proceso de autodeterminación do noso povo no marco da Segunda República. O 15 de xullo de 1936 tocaba dar lugar ao que era antesala do último paso que na Constitución española se pautaba para que un estatuto de autonomía finalmente fose aprobado e finalmente entrara en vigor. Aquela antesala dese último paso sería a entrega do articulado estatutario á presidencia das Cortes Republicanas, a Martínez Barrio, 15 de xullo de 1936, e sabemos, en todo caso, o que sucedeu tres días despois. Casualidade? No. Igual que tampouco foi casualidade o golpe militar de Miguel Primo de Rivera en setembro de 1923. Remato só con a última cuestión. Igual que as Irmandades da Fala procuraron dar lugar a unha mocidade nacionalista e, entre outras agrupacións, se crearon formacións como a Xuventude Céltica, fundamentalmente nucleada alrededor de estudantes universitarios galegos que estaban en Madrid estudando, na maior parte dos casos, carreiras que non se podían estudar na única universidade galega que existía daquelas, que era de Compostela, pois hai que decir que, efectivamente, o Partido Galeguista tamén creou a súa mocidade. Álvaro de las Casas, militante e membro do partido do Comité Executivo do Partido Galeguista, do primeiro Comité Executivo, crearía en febreiro do 32 unhas mocidades que o Partido Galeguista, mocidades galeguistas a priori, que o Partido Galeguista pensou que podía utilizar como mocidades que podería, mellor dito, integrar no propio Partido Galeguista como as súas propias mocidades. Álvaro das Casas non tiña unha visión moi patrimonialista daquelas mocidades que viñan sendo como unha especie de boy scouts galeguistas. E cando digo isto, o digo partindo a base de que Álvaro das Casas participara dos Boy Scouts en Madrid xunto ao conde Vallellano, alcalde de Madrid, o que fora secretario, e o rei Alfonso XIII, e entón na Galiza, bueno, pues pensou que podía facer algo semellante, pero nun momento onde, ao cambiar as tornas, se antes el fora hipermonárquico, ahora podía ser hipergaleguista. E eso sí que non lle tocaran a súa organización da mocidade ultrella. Bueno, as xentes do Partido Galeguista, da súa dirección, era xente práctica e cunha visión política extraordinaria. Viron rapidamente que ultrella non se podían reconvertir en mocidades do Partido Galeguista e crearon xa no propio meses despois, 32 meses despois da creación de Ultrella, as primeiras mocidades galeguistas. As primeiras serían as de Ourense, outras, Ferranova, Compostela, etc. E no ano 34-35 acabarían dando lugar á Federación de Mocidades Galeguistas. O secretario xeral daquelas mocidades sería Francisco Fernández del Riego, que en tantas ocasións me ten falado daquelas mocidades, e tamén de Ultrella, das que tamén fora secretario xeral, e si del Riego foi o primeiro secretario xeral da Federación de Mocidades Galeguistas, unha figura tan esquecida como a de Xosé Beló Mosqueira, que logo articularía frente a dictadura franquista e salazarista aquel directorio revolucionario ibérico de liberación, a finais dos 50, sería o último, xustamente, secretario xeral da Federación de Mocidades Galeguistas. A Federación, e vou rematando, de Mocidades Galeguistas, reuniría a prácticamente 1.500 mozos e mozas de todo Galiza, algúns deles estudantes fora do país. O Partido Galeguista, altura o 36, se as mocidades galeguistas rondaban as 1.500 persoas, o Partido Galeguista naquela altura estaba prácticamente en 6.000 afiliados e afiliadas. E dera lugar a esas tres actas, a eses tres deputados en febreiro do 36, sumando prácticamente 300.000 votos. Eu propoñer cifras sobre a mesa que nos debuxan ben o que era o nacionalismo naquel momento e o que o golpe militar do 36 quixo levar por diante e que hoxe aquí lembramos. Grazas. Ben, bueno, grazas a ti, Uxío, por condensar en tan pouco tempo tanta historia, non? E temos aínda, bueno, aínda que estamos así moi xustos, temos aínda 5 minutiños se queredes facer algunha pregunta, algún comentario. Está
gracias. Brutal, brutal. Nunha Galiza na que era tan difícil facer, desenvolver traballo político. Non desenvolvín detalles, pa imposível, referidos á evolución político-ideolóxica do Partido Galeguista. O Partido Galeguista, decimos, que vai ter alrededor de 6.000 afiliados en xullo de 1936, a Federación de Mocidades Galegas, Federación de Mocidades Galeguistas, alrededor de 1.500, pero o punto de partida en relación ao Partido Galeguista eran 700 cadros, basicamente, e de unha organización de cadros mayoritariamente urbanos para dar lugar a unha organización xuvenil de 1.500 persoas, aí tivo que haber un proceso en moi poquinho tempo, brutal, igualmente. 5 anos percorrendo todos os recunchos, ata o último recuncho do país, para efectivamente facer chegar o proxecto político do nacionalismo galego. Moito máis perfeccionado, naturalmente, que o das Irmandades da Fala, moi no tempo, en todo caso, dentro dos discursos e do que eran a nivel europeo todos os debates que se estaban a realizar, o propio feito da presenza no 33 no que esa, nese noveno Congreso de Minorías Nacionais así o revela como está nese tempo e nos debates da Europa daquela altura aquel noso, digamos, o nacionalismo galego naquela altura, e eso fai que toda aquela mocidade máis reivindicativa, máis activa, pois efectivamente comece a ver no Partido Galeguista o seu partido, a súa, digamos, referencia política. Boa parte deses mozos e desas mozas eran traballadores, non eran precisamente esos señoritos vilegos dos que falaba axentes das Irmandades da Fala. Na maior parte dos casos eran estudantes e traballadores, etcétera, etcétera, etcétera. E no Partido Galeguista houbo, e isto é importante, e se se me permite moi brevemente, houbo decir, é unha evolución político-ideolóxica que deu lugar a que aqueles que se dicían de dereita galeguista, arredor de Risco, no caso de Ourense, no 35, e de Filgueira Valverde, no 36, quedaran fora do partido. E si unha parte que se podían decir de centro ou dereita ou centro-dereita como Tero Pedrallo, quedaron ao servizo dun programa político netamente de esquerdas. Logo serían católicos, irían a misa cando tiveran que ir ou pensaran que tiñan que ir, pero eran patriotas que estiveron ao servizo dun programa político de esquerdas. Eso é así. E eu moitas veces, eu quero decir aquí, fago fincapé na seguinte cuestión a este respecto. Alexandre Bóveda, que ia a misa? Claro que sí. Pero Alexandre Bóveda era como, digamos, a antesala daqueles que logo deron lugar á teoloxía da liberación por América Latina e demais por aí adiante. Era un home de esquerdas, en todo caso socialdemócrata, poderíamos decir. De dereitas non tiña nada. Digo porque moitas veces co Partido Galeguista se xoga a confusión. Quen era o máximo ideólogo das Irmandades da Fala? Vicente Risco. Vicente Risco tiña relevancia no Partido Galeguista? Xa non a tiña. E Vicente Risco sí que era un home conservador, sí que efectivamente no social non tiña absolutamente nada que ver con Alexandre Bóveda, nin con Castelao, etcétera, etcétera, ou con Ángel Casas, ou con Víctor Casas, ou Ángel Casal, quería decir, e demais. Ángel Casal nos remite ao último alcalde nacionalista do tempo xustamente republicano e que entronca directamente coa actual alcaldesa desta cidade. Outra vez Compostela volve ter unha alcaldesa, neste caso, nacionalista. Por que asesinan a Ángel Casal? Por que asesinan a Alexandre Bóveda, a Víctor Casas? Todos e cada un deles, moi mayoritariamente, ao 99,9, son cadros nacionalistas e fundamentalmente de esquerdas todos. E, por certo, moi novos mayoritariamente. Alexandre Bóveda asesinado con 33. Que idade teñen aqueles aos que faste referencia militantes da Federación de Mocidades Galeguistas para ainda ver a proeza que implicou todo aquelo, sumar, mobilizar a todas esas xentes? Pois non teñan máis de 21 anos, entre 15 e 21 anos. E incluso en Celanova había militancia de menos de 15 anos, nunha especie de escola previa á entrada á Federación de Mocidades Galeguistas. Impresionante. Entón, claro que sí, o resumes moi ben, que traballazo. Claro que sí. Gracias. Paco. Gracias.
Bueno, muy brevemente, indicando o seguinte, aquí hai música, procurei escuitar o que comentabas, Paco. Primeira cuestión,
no grosso coincidimos, non? O que ves de trasladar en relación ao que sucedeu en febreiro do 36 e o que comentei eu. É dicir, hai o pacto que non vamos a desenvolver en maior medida e que xa o referín e que ti acabas novamente de comentar. En todo caso, fago unha paréntese. Aquí, obviamente, non se fixo un estudo comparado entre o que era o nacionalismo naquela altura e o que pode ser a día de hoxe. Eso sería interesante tamén facelo algún día e eu me presto a que Vía Galega, se ti tamén te animas, pues dé a lugar unha mesa redonda na que realizar unha comparativa, un estudo comparado, científico, serio, riguroso, a respecto do que era efectivamente o nacionalismo naquela altura o que é a día de hoxe, tendo efectivamente presente o conxunto do contexto, digamos, o contexto no que se operaba naquela altura. O que implicaba a acción política nos anos 30 e o que implica a día de hoxe e o que significa a acción política, por certo, moito máis cómoda nos nosos días. En relación á cuestión sindical, bueno, hai moitas cosas que obviamente non podemos comentar e ti, e con razón, e eu tamén reivindicas o sindicalismo nacionalista. Hai que lembrar que nos anos 20 xa se procura, inmediatamente antes do golpe militar do 33, dar lugar a unha central sindical galega, se di así, da man de Ramón Vilar Ponte no marco desde as Irmandades da Fala, cousa interesantísima nun momento onde mayoritariamente o anarquismo e o socialismo eran os que nucleaban o movimento obreiro naquela altura, é dicir, a xente xa non digo do Partido Galeguista, mesmo das Irmandades da Fala, dentro da súa sensibilidade social, non desatenderon nese sentido non só os intereses das e dos labregos, da maioría social labrega, sino tamén das e dos operarios. E en relación á terminoloxía, coincido plenamente, non vas a ver absolutamente en nada do que eu teño escrito en ningún libro que eu efectivamente siga miméticamente esa terminoloxía que fa referencia e que efectivamente eu coincido contigo en que é necesario superar. Por ese motivo, eu sempre falo de movimento patriótico ou soberanismo galego. Por ese motivo, efectivamente, integro dentro deste relato historiográfico como antesala das Irmandades da Fala e do que logo sería o Partido Galeguista, ao que efectivamente foi Faraldo e ese movimento insurrecto galaico. Porque xa o di todo, efectivamente, é un movimento patriótico que en clave soberanista e na maior parte das veces en clave independentista, incluído no Partido Galeguista, sobre todo a partir do 34, se manifesta. Entón, vamos, converxemos totalmente. Paco, máis unha vez.